dai. A pluma, papel e lapiceiro. Empeza, mano. Non é o mesmo dicir libros de texto que de texto aos libros. Os libros esmedrellábanse coa risa. Outro, un rei lendo dous libros. O mesmo rei lendo 100 libros, como se chama a obra? O rei León. Outro, un señor diríxese á bibliotecaria. Disculpe, onde se atopa o libro chamado O home, o ser máis perfecto da Terra? Sinto yo, non temos libros de ciencia ficción. Thank you.